xoglareiros e xoglareiras, benvidos unha semana máis a nosa canle. Hoxe traemos unha receita en forma de panxoliña que agardamos que vos guste moito. Sí, e se todas e todos escoitamos con atención e poñemos en práctica todo o que imos dicir, seguro que pasaremos unhas festas moi divertidas. Así que, estades preparados? Porque comezamos! Debes de lavar as mans ou entrar nalgún lugar. Todas as cosas que usamos debemos desinfectar. Sempre que nos reunamos para xantar ou cear, deixa portas e xanelas un poquinho abertas para ventilar. Xel distancia e unha máscara poñerase e nunca esquecerás. Ese din non importa, podémonos xuntar. Só separarnos podémolo parar. Contáxase tamén se es familiar. Se non tes cuidado, podelo pillar. Nunca máis de 10 persoas xunto a ti debes contar. Nunca menos de 2 metros de ninguén debes estar. Pon a máscara na cara cando acabes de xantar. Deixa sempre unha cadeira entre 2 persoas de distinto lar. E non te sentes en fronte de quen hoxe veu doutro lugar. Ese din non importa, podémolo xuntar. Só separarnos podémolo parar. Contáxase tamén se es familiar. Se non tes cuidado, podelo pillar. Se non tes cuidado, podes contaxar. Así que ten cuidado e pasa un bo Nadal. E, como dixo unha pequena chamada Alma, Dadelle a me gusta e suscribiros a Xoglares. vémonos no seguinte vídeo. Ata pronto!